Sempre se di que é unha satisfacción ter ao convidado que se ten en ese momento, pero en este caso é que de verdade, o sea, é unha satisfacción enorme. Sabedes que unha cosa é a cortesía que te digas, pues bueno, pásanos, ¿no? Sobre todo a xente que temos que presentar moitas veces a moitas persoas ilustres. Pero en este caso, con Anxo, hai como unha conexión así un pouco especial e eu estou encantadísima, encantadísima de que por fin puidera vir. Estábamos comentando ahora, mentras tomábamos un café, que ten máis ou menos unha media de 5 peticións diarias para ir a algún sitio. Entón, que estea aquí con nos, xa podedes imaginar, levamos tempo detrás del, tempo e tempo. Pero vamos a intentar ser breve para que poida falar el, que realmente é a persoa que, de quen temos que aprender e a quen temos que escoitar. Pois Carracedo naceu en Santa Comba, na Coruña, provincia de Coruña, porque como hai a Santa Comba de Bande tamén en Ourense, hai que decir que de Coruña, non? E é un experto internacional en xenética. Podemos sentirnos moi, moi orgullosos de telo hoxe, porque é un científico de primeiro nivel, recoñecido en todo o mundo. E eu digo que merecedor dun Nobel, aínda que xa sei que non lle vai a facer ninguna gracia se lle dan algún día, porque el non quere cambiar as rutinas e a fama non nos seduce nada. É autor de 12 libros e múltiples artigos nas máis prestixiosas revistas científicas, máis de 700. O seu traballo, polo que eu estuve investigando, e desde que o sigo, que é aproximadamente hai 10 anos que o vin por primeira vez, que o coñecín, pois ten como tres patas. Por unha parte, a investigación, que é unha persoa que traballa moi ben en equipo, forma equipos, coordina equipos e está, en estes momentos, ten alrededor de 200 investigadores que traballan con él en distintos proxectos. E eso xa di moitísimo del, non? Traballa moitísimos frentes, porque eu, cando o coñecín, era porque eu estaba traballando nunha asociación que do TDAH e el veu varias veces a contarnos cousas porque el estaba investigando en aquel momento. Pero igual que do TDAH tengo investigado sobre autismo, esquizofrenia, enfermidades raras, xenética do cancro, xeneración de novos medicamentos. O sea, o seu traballo destes longos 40 anos, 40 anos por lo menos de profesional, é amplísimo, por eso o currículo non cabe nesta folla e media que eu intentei sintetizar de alguna maneira. A outra pata dese traballo sería a docencia. É catedrático de Medicina Legal na Universidade de Santiago de Compostela. E lle temos que dar as gracias, porque así como moitísimos científicos pues emigran e se nos van, el leva toda a vida profesional aquí. E dende hai 40 anos calculade as promocións de médicos e médicas que foron formadas por él. E a outra terceira pata sería asistencia forense. Cando vedes as películas esas del CSI, que seguro que vos encantan, non? Porque de repente aparecen tantísimas datos que nos van levando cara realmente ao asesino de verdade e tal, pois pensade que todos eses coñecementos, todas esas investigacións que se fixeron, que en este momento están extendidas por todo o mundo, partiron da Universidade de Santiago de Compostela e dos equipos de ANG. Entón, eso realmente é maravilloso, porque dá tamén unha idea de como é unha persoa que lle encanta compartir a información e que, bueno, que o que se sabe poida chegar, non? Poida chegar a todo o mundo e facer o máis ben posible, non? Bueno, esta asistencia forense que vos digo, en o primeiro parte da súa carreira se dedicou principalmente á xenética forense, convertíndose nun destacado xenetista, sendo pioneiro no uso de novas tecnoloxías, e o seu grupo, porque xa vos digo que forma parte sempre dun equipo, lidera a producción científica na área de ciencias legais a nivel mundial. Ten multitude de cargos e recoñecementos. Eso lo vos vou a decir así, algún deles foi director, e creo que sigue sendo, do Instituto de Medicina Legal, xa non, entre o ano 95 e 2015, entón este dato estaba ben. Director do Centro Nacional de Xenotipado, sí, non? Este sí. Sí, casi non existe, pero sí. Casi non existe, pero sí. E sobre todo é director da Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, Servicio Galego de Saúde e Xunta de Galicia, desde 2002. Este centro ven sendo un dos servicios xenéticos públicos máis importantes de España.
a maior parte da súa investigación reciente concéntrase nos trastornos psiquiátricos infantis. Ten múltiples premios, moltísimos. Os últimos, só vos vou decir os dous últimos así. Este ano recibiu o premio da crítica galega por un proxecto tamén sobre o cancro, creo que era cancro de colon. Porque estaba aquel día que fixeron a festa e me enteré, digo, ambia, tamén yo daba carracedo. Outro máis. E podedes ver tamén a trayectoria internacional no ámbito do dereito da saúde que lle deu o goberno de Cantabria hai moi pouquiño. Pero é ademais coordinación de máis de 20 proxectos internacionais. Como vos decía, esa hiperactividade que ten constante de andar de aquí para lá, e eu recordo que unha das últimas veces que o vin nun aeroporto, xa que dá idea de que sí, de que viaxa moito, é unha persoa con este currículum, como vos digo, inmenso, que eu intentei comprimir moitísimo. Estamos falando dun sabio, dunha persona sencilla, humilde, que está orgulloso da súa familia, da súa muller Monse. Por donde anda Monse? Creo que vou contigo, non? Anda por aí fora, xa te escoito moitas veces. Dos seus fillos, Guille e Mar, esta última teño o placer de coñecer tamén como a él, e unha gran lucidez e moitísimo sentido do humor, xa veredes. Pensa que o progreso é avanzar en dereitos humanos, é un gran defensor da ética da ciencia, partidario de compartir a información, como vos decía. Froito desto é, pois, eso, que na medicina forense mundial os marcadores que saliron de Santiago siguense usando. Practica a medicina legal humanitaria en colaboración coa Cruz Vermella en este momento e é divulgador científico, que igual vai a un cole que ven un Ateneo. E sempre listo para axudar e para ensinarnos. Simplemente decirte gracias, Anxo, e que o teu nome faite xusticia. Pues moitas gracias, Luisa. A verdade é que estou encantado de estar con vos. Sei que, como dices, son difícil de pillar, pero a verdade é que non vos creades moito do que contou. En certo modo é certo, pero a única gran verdade é que teño un gran grupo de xente, moitos deles de Vigo, por certo, que veñen e vai todo. Estes non quedan en Santiago, veñen e van. E a verdade é que estou moi orgulloso. É certo que é moi numeroso, son casi 200 personas en Santiago, outras 200 por resto de España. É do que estou máis orgulloso realmente. E a verdade é que, mira, hai un trastorno que se chama catatimia, que é a deformidade da realidade polo afecto. Claramente, teño. Acaba de diagnosticar. É que era falsas expectativas o que vos vou contar. Tampouco sei se o tema que escollín é o máis axeitado. Por certo, é a primeira vez na miña vida que falo sentado. Pero, a veces son capaz. Pero penso que é o mellor, porque senón non teño micrófono, son o único de Santa Comba que non berra. De modo que, se non utilizo o micrófono, non me escoitades nada. Escollí un tema bastante difícil, pero é o tema que neste momento máis me ocupa, porque estou dirixindo así grandes proxectos, como o boom actual da medicina, para que entendades todo isto, a transformación esta que hai na medicina, pareceume unha oportunidade para contarvos isto. Además, isto é un ateneo científico. De modo que é unha oportunidade. Pero vou intentar falar 40 minutos ou 45, sobre todo para despois falar entre nós, que é sempre moito máis bonito. E como teño tanta xente de Vigo, tamén vos adianto que isto que vou contar está desinvitados a velo en Santiago, que é unha cousa, un laboratorio moi bonito de ver. Mirade, a medicina está experimentando unha evolución a un desideratum que é a medicina 5P, que é a medicina realmente que intentamos no presente. É unha medicina que cada vez é máis personalizada. Isto significa que os fármacos xa non se fan para todo o mundo, fanse para a quen lle vai ben, a quen lle vai ben para a súa doenza concreta. Isto é personalizar, salvo lo definirei. Pero a medicina personalizada é máis cara, porque se tedes que facer un fármaco que costa moitos cartos facelo, e tedes que despois pagar inversión en menos pacientes, os tratamentos son moito máis caros.
vai ser progresivamente dificilmente sostible. Non só por isto, sino sobre todo por saúde, hai dúas P's que son para mí moi importantes, que son a P de predictiva e preventiva. Cada vez é máis importante adiantarse a enfermedade. Predecir quen está a risco de enfermedade para poder, pois, con cambios de hábito de vida ou tratamentos, pois, que iso non se produza ou se produza o máis tarde posible. Porque danos moito máis benestar e ademais un aforro sanitario considerable. Hai outras dúas P's das que se fala menos, pero para mí son aínda máis importantes, que son a P de poblacional e a P de participativa. Quere decir isto que o paciente ten que ser o eixe do sistema. E non nin o hospital, nin os servizos, que ademais a medicina cada vez é máis transversal, senón hai que pensar no paciente como prioridade. E segundo, que sea equitativa, que non o é. Eu vou falar unha medicina do primeiro mundo, que é unha medicina que faise aquí, en Europa, coberta por un sistema de saúde, Australia, Nova Zelanda, Canadá, Xapón, e prácticamente en ninguna parte máis do mundo, senón que pagando moito e incluso pagando moito. Isto xa fala dos desequilibrios que temos, pero incluso dentro do mesmo país hai desequilibrios por comunidades autónomas importantes, que moitas veces teñen desenvolvido máis unhas áreas que outras áreas. Isto a mí non me gusta nada, porque me parece que hai tres cousas nas que a equidade é vital e que non se pode xogar e que debe ser garantido por un sistema público, que son a xustiza, a educación e a sanidade. E non me parece que poda haber un dereito a que iso poda non ser equitativo. Pero, bueno, vou contarvos outra cousa. Que é isto de medicina personalizada? É un termo que é sinónimo a outro termo que escoitaredes falar, que é medicina de precisión. O termo de medicina de precisión é máis americano, pero son sinónimos. En Europa utilizamos medicina personalizada, que está definida, como vedes aquí, como un modelo médico que usa o ADN do individuo, caracteriza o ADN, os xenotipos e o ADN, agora vos lo explicarei, e os fenotipos dos individuos para dirixir a estrategia terapéutica adecuada, a persoa adecuada, a tempo adecuado, e para facer tamén unha prevención dirixida. Isto é o que está considerado o pilar do desenvolvimento científico de Europa. Europa apostou totalmente por traballar neste terreo. E non vos pensades que isto... Bueno, ten un impacto actualmente moi importante. Mirad, aquí en Galicia, prácticamente todo o que vou falar, porque é de xenómica e de medicina personalizada, faise nunha estrutura que creei, por certo, que resúbe en ECIM, porque non levo 40 anos, levo casi máis cerca de 50 que de 40, pasaron moitas promocións. Pero fai como 30 anos, eu penso que adiantándonos un pouquinho ao mundo, en España, que fundei a Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, que é unha estrutura do Servicio Galego de Saúde, donde se fan todos os análises xenómicos de todos os hospitais da rede dos Sergas. É, con moita diferencia, o máis grande do país, porque nos outros sitios naceu atomizado en hospitales e servicios. Isto dános moitísimas ventaxas e permitirnos, xunto con ter moi boa xente, liderar todo este sector. Pero para que vexades o impacto, na nosa fundación atendemos neste momento, este ano van ser 45.000 pacientes. Si un pouco máis que se fai de cancro nos servizos de anatomía patolóxica, poden ser 50.000 pacientes, que un de cada 500 galegos que se fai un examen xenómico o ano, que é moitísimo. Ten un impacto, polo tanto, enorme. E non vos pensades que isto ven dos investigadores ou da ciencia, da academia, ven da industria farmacéutica. Eu, nunha parte dunha vida miña tan larga e complicada, nunha parte dela traballei, que aprendí moito, na EMA, que é a Axencia Europea do Medicamento, que é o noso regulador, é onde se aproban os medicamentos. Aprendí moito. De feito, agora traballo moito en medicamentos en preclínica, e temos unha gran estrutura tamén para isto. Pero dime conta que tiñan un problema.
O tema é que ten un problema de que, xa vos contaba, que costa moito fabricar un fármaco, moitos cartos, máis de 1.000 millóns de euros, tendo éxito. Pero, para que un fármaco se aprobe pola Axencia Europea do Medicamento, por unha axencia regulatoria, Estados Unidos e Canadá teñen a FDA, ten que ser menos tóxico ou máis eficaz que o que hai no mercado. E agora non se consigue tan fácil que sea máis eficaz. Chegaron con un plató de eficacia do orden do 60%, que ainda hai marxen abondo, porque funciona un 60%. Non consiguen subilo. Entón, imaginadevos que sodes dunha farmacéutica que gastastedes unha pasta enorme, chega o momento e non é máis eficaz que o que hai. Eles mesmos dixeron, e se podemos identificar un grupiño de xente onde funcione mellor, unido a un biomarcador. Así salvamos o medicamento, claro, costa máis, pero é bo para eles tamén, porque é máis eficaz en ese grupo. E así apareceu a medicina personalizada. Non pensan tanto as farmas en reaccións adversas a medicamentos, pero decirvos que as reaccións adversas a medicamentos son a sexta causa de morte en Europa, que morre moita máis xente de reaccións directas adversas a fármacos que de accidentes de tráfico. Pero é inevitable, porque tamén curan. É un precio que temos que pagar. É unha parte do que eu chamei no seu momento o paradoxo do desenvolvemento dos fármacos modernos. Os fármacos apróbanse en ensaios clínicos, que seguramente tedes oído falar deles, en poblacións, fanse en cada vez máis xente para ver se funcionan, pero apróbanse. Pero teñen efectos adversos, e non únicamente os fármacos contra o cancro, todos tamén curan, pero compensan. Pero o que pasa é que depois os médicos non traballan en poblacións, non traballan en grupos, traballan en pacientes, que somos distintos. E algúns vaille ben, pero algún vaille mal. Meu pai podía tomar un antiinflamatorio con chourizo, pero así a palo. Eu, se non o tomo, se tomo un antiinflamatorio, se non tomo un omeprazol, fúrase o meu estómago. Entón, somos distintos, porque a variación é a naturaleza da vida. Pero o motivo da falta de eficacia non é este. O motivo da dificultade de eficacia é o propio concepto de enfermedade. Definímola moi mal. Chegamos ao momento que a xente, e nós os médicos todos, acabamos confundindo enfermedade con signo e síntoma. Se eu vos pregunto, que é a fiebre? Unha enfermedade ou un síntoma? Un síntoma. É que a hipertensión, artrite, que son enfermedades? A diabetes? E por qué? É unha pregunta que lle fago aos meus alumnos para estimular o pensamento crítico. A fiebre é que te aumenta a temperatura. A hipertensión é que te aumenta a tensión. A diabetes é que te aumenta a glucemia, o azúcar no sangue. Por qué? Non é igual. E por que decimos entonces que a fiebre chamamos de síntoma? Porque por un momento pensamos é un síntoma dunha infección. E por eso estamos asimilando fiebre a síntoma. Pero é que unha fiebre pode producirla moitas máis cousas que unha infección. Unha vacina se che da fiebre. Un traumatismo da fiebre. Unha reacción inmune da fiebre. Os psiquiatras ven hipertermias malignas malísimas. Agora imaginades que pensades que a fiebre é unha enfermedade e tratades todas as fiebres con un antibiótico de amplio espectro. A vosa eficacia nunca vai a ser maior que o 30%, porque son moitas cousas. Estades tratando unha delas. A que se entende ben. Pero que co demais de enfermedade pasanos igual. Temos que conseguir dividir a hipertensión en grupos, a esquizofrenia en grupos, a artrite en grupos, para poder tratarlas mellor e poder ter máis eficacia. A que se entende moi ben. Isto se chamase estratificar a enfermedade. E para elo precisamos biomarcadores, algo que nos permita decir este grupo ten estas características e vaille ben isto. Ou xa diseñou un fármaco para eles, un tratamento para eles. Un biomarcador é calqueira cousa que se pode medir. Pero o 90% dos biomarcadores que utilizamos en medicina personalizada venen da xenómica, venen do ADN. Son os que utilizamos para facer isto. Agora contarei por qué. Pero, en definitiva, que é a parte máis complicado que vos estou contando.
A enfermedade é complicada e non é unha cousa única, sino que son moitas cousas. E temos que dividirla en grupos para poder tratarla mellor. E tamén, cando tomamos un medicamento, reaccionamos distinto. Temos que buscar tamén algo que nos permite identificar, algún biomarcador que nos permite identificar a quen lle vai ben e a quen lle vai mal. E quen responde axeitadamente ou quen vai facer un efecto adverso. Este concepto, que xa entendestedes todos moi ben, de medicina personalizada. Estos rapaces que vedes aquí son mozabitas, do norte de África. Teñen un biomarcador, unha enzima, que se chama o TIP2D6, que máis do 50% da xente de todo o norte de África, eles máis, e da península dos países do Golfo, son metabolizadores ultra rápidos para moitos medicamentos, prácticamente todos os que se empregan en psiquiatría. A dose que ven no prospecto non lles fai efecto. Os medicamentos están diseñados para poblaciones europeas, nada máis. No resto do mundo teñen un funcionamento diferente, segura e habitualmente moito máis malo, porque están ensaiados en poblacións europeas. Por eso é unha responsabilidade tamén nosa pensar que temos que traballar de unha forma moito máis global, porque o mundo, por este tema de equidade que vos decía. E por que isto da xenómica é tan importante? Mirade, somos xenes e somos ambiente. Isto para todo. Hombre, na cor dos ollos, na cor da pel, na forma do pelo, somos moitos xenes. Nas enfermedades, o ambiente condiciónanos tamén. Non é igual vivir nun sitio que en outro, en unhas condicións que outras. Cantos somos xenes e cantos somos ambiente? Isto temos calculado moi ben na actualidade, porque os escandinavos, fundamentalmente, que en España nunca se fixo, levan máis dun século recollendo rexistros de familias. E vendo, se un ten... imaginadevos os xemelgos univitelinos que son idénticos, os xemelgos idénticos, teñen o mismo ADN que onde están os xenes. Eles o que miran é, se ten cancro de mama, a irmã ten cancro de mama. Se ten esquizofrenia, a irmã ten esquizofrenia. Vivindo en corrixese para ambientes separados. E así calculase canto é xenético e canto é ambiental. A media de enfermedade é 50%. Por exemplo, uns traballos moi grandes que fixemos na severidade de COVID, por que a COVID algúns lle vai mal e outros nin se entera. É 50% xenético e outro 50% é virus, carga viral e outras cousas, pero 50% é xenético. A media susto de enfermedade. Seguramente vos sorprendería, igual que os meus alumnos, que o cancro é máis ambiental que xenético. Por exemplo, o cancro de mama é 28% xenético e 72% ambiental. Sabemos algo do ambiente en cancro de mama, sabemos que a obesidade, as dietas estroxénicas, a nuliparidade, non ter fillos, contribúen ao risco. Cancro de colon, un poquinho máis xenético, pero 35% xenético. E mira que hai cancro de colon hereditario e cancro de mama hereditario. E cancro de pulmón, nada máis que 3% xenético, 97% ambiental. Pero esquizofrenia, autismo, trastorno bipolar, máis dun 80% xenético. Este traballo que vedes aquí, para saber que o número estamos falando, de 2.600.000 irmáns que seguiron, é un 80% xenético. Aquí é bastante o contrario de que un pensaría a priori sin saber. Porque o cancro é un problema dos xenes, pero non significa que sea moi herdable, que temos predisposición, pero é máis o ambiente que a predisposición. Pero as enfermedades psiquiátricas non, son moi biolóxicas. Por iso cada vez estou máis desesperado cando están estigmatizadas ou cando non se entende, porque un problema máis biolóxico que eso non hai. E me dixades que vos conte o ADN dunha maneira que o entendades todos nun momentinho, porque teño que falar de xenes. E deixademe ver que hora é. Vais entendendo ben todo? Sí. A ver. Ou dime ti, Luisa. Ah, non. Vou razonablemente ben. Mira, ha hecho de hecho. Non te preocupes.
Eu vou achegarme isto un poquinho máis para que me escoitedes mellor. Porque eu vou perdendo así voz. Quero contarvos todo o que é a xenética dunha maneira que o que deberían aprender todos os rapaces en vez de as frapalladas que lle contan. Por certo, que o ADN podese ver. E se pode coller e poderlo facer na casa. E velo. Porque é unha molécula moi, moi larga. Podese ver. Pero é unha molécula que sabedes que está, que é información, que é o que biolóxicamente é o concepto de vida. Todo o que ten vida ten ADN, e o que non ten vida non ten ADN. Este móvil non ten vida, non ten ADN. As bacterias que hai enriba deste móvil, en na palma da miña man, ou no meu corpo, no noso corpo, temos moitas máis bacterias que células humanas. Que outra cousa sorprendente. Teñen vida, teñen ADN. Unha planta, un carballo, un peixe, un virus, teñen vida, teñen ADN ou unha molécula parecida que o ARN. É un libro de instruccións que define todas as formas de vida. Define que os humanos seamos humanos, que a forma que temos. Tamén define as nosas características individuais. É un libro que está todo escrito, que son máis grandes ou máis pequenos. Un libro do coronavirus son dúas follas. Nada máis que reprodúcete e tal. O noso libro do ADN é un libro ven a ser pois, como a Catedral de Santiago. Agora vos lo contarei. Esta molécula, que é a molécula da vida e que define a vida, apareceu na Terra pouquinho de tempo despois de que a Terra se formou. Cada vez estamos achegándonos máis ao prácticamente o comenzo da Terra, porque sabemos que fai 4.300 millóns de anos había aquí as primeiras arqueobacterias. A Terra formouse fai 4.500 millóns de anos. Un Big Bang, apareceron as estrelas, apareceron os planetas, apareceu a Terra, formouse fai 4.500 millóns de anos, posiblemente fai 4.400 millóns de anos había vida na Terra. Apareceu esa molécula. De onde veu? Hai moita xente que pensa, eu penso que da Terra, que formouse aquí. É unha molécula fácil de facer no laboratorio. E ten, ademais, carbono, oxíxeno, hidróxeno e nitróxeno, que son os elementos máis comuns da Terra, se tú eras helenio. Pero hai moita xente que pensa que veu de fora, porque é moi probable que se formara na auga, e a maior parte da auga que hai na Terra non se formou na Terra. Veu en forma de meteoritos helados cando non tiñamos atmósfera. Por iso a xente anda buscando vida fora. Da única maneira que entendemos a vida que é esta. Non entendemos na Terra outra maneira de vida. Pode vela, pero non a entendemos e non podemos buscar cousas que non entendemos. O caso que apareceu. Teño aquí unha torre de Hércules que non sei se é o máis aceitado para estar en Vigo. Sí. Levámonos ben. Porque o tamaño exacto do libro do ADN. Además, teño irmáns fareiros, un faro romano, pois tamén merece a pena. Pero ese tamaño, para que se entendade ben, sempre entendedelo como un libro de instruccións. O libro do xenoma humano ten 3.300 millóns de letras. É así de grande, ten millóns e millóns de páxinas. Está en 23 tomos, que chamamos cromosomas. Un colle a páxina 1 do libro 1, ele é ATC, ATC, TTTT, que vai dicindo cousas, que se te forme o ollo, que se te forme o corazón, que se te forme o cerebro, hai moitas instruccións. Para a retina, nada máis, debe haber como unhas 3.000 instruccións, imaginadevos. Hai xenes que poden facer máis de unha instrucción, outros fan nada máis que unha. Por exemplo, xen de hemoglobina, fai que se bote hemoglobina. Hasta aquí todo entendido. Determina o funcionamento de calquera corpo. Esas instruccións chamamos xenes e xa vos decía que temos 22.000. Eu decía que é como un libro, pero en realidad é como un fío longo e doble, enrollado un con outro. É o que Watson e Crick chamaronlle a doble hélice, que escoitaría desfalar, que eu son medio mariñeiro, doble hélice, non sei moi ben que, pero son dos fíos enrollados. As palabras do libro son de tres letras. E vai dicindo instruccións, por exemplo, con ese sol hai máis luz. Son así palabras de tres letras. Sempre enfrente, neste doble fío, sempre enfrente dunha hai unha T e sempre enfrente dunha C hai unha G. As palabras, as tres, por exemplo, A, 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 E, T, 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 E, T, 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 din igual.
Eses dous fíos se separan con moita facilidade. E se separan, e por ali hai as tes cegues, como as as peganse as tes e as tes peganse as gues, dun fío saen dous, e de dous catro, e de catro oito. Eso é a vida. A vida é a capacidade que ten esa molécula para duplicarse, e así apareceu a vida. E isto é a vida. E pronto apareceron as primeiras arqueobacterias, que se dividían, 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 dividían. Pero o libro da vida decidiu poñer dúas instruccións moi curiosas. A primeira foi a morte. Que iso tiña que morrer. As células e organismos están programadas para morrer. É unha parvada loitar contra elo, porque é un feito biolóxico. Vivimos gracias á morte. A morte consustancia a vida. E nos extremos dos tomos, que chamamos cromosomas, que se chaman telómeros, vanse acortando cos anos e morremos. E tamén as células teñen programada a morte. Por exemplo, imaginadvos, un glóbulo blanco ten programado 80 días. Cando pasan 79 días, activase un xen e di, glóbulo blanco, quedanche 24 horas, vaite preparando. Prometo. Porque todo así como, esto que vos lo conto, científicamente chamase a vía extrínseca e intrínseca da apoptosis, que manda truco. Pero mellor como vos lo conto e tal cual. Aos 80 días, activase outro xen que se chama PETEN, e di, glóbulo blanco explota, e o glóbulo blanco fai pataplaf, explota. Ora imaginadevos que esa instrucción de morte celular non funcione. Teña un problema e non funcione. Eso é un cancro, tes unha leucemia. Unha leucemia non é nada máis que fallos de xenes de morte celular ou xenes de proliferación celular que fallan. Entendido aquí. Ligado á segunda cousa, que é a mutación. O libro programouse para que esas copias que se fan, que vos decía que é a vida, non foran perfectas, que sempre apareza algo novo. Soabos que o coronavirus muta moito, non? Unha célula cancerosa muta moito máis. O melanoma chega a ter 120.000 mutacións, porque quere vivir e busca maneira de poder escapar de todo e acumular mutacións. Entendedes? Pero nós tamén mutamos. Os nosos fillos teñen a mitade do pai, a mitade da nai, que se mezclan todas as follas así, pero teñen sempre algo novo. Teñen polo menos 1000 letras novas e algunha página do libro duplicada nova. Cal é o obxectivo desto? Ser distintos. Porque se unha especie son todos iguais, está condenada a extinción. Ven un virus ou ven un cambio climático que queira cousa e morren todos. As especies que acumulan máis variación son as que poden vivir, porque cando ven unha cousa, sobreviven algúns. E así, este foi o motivo de todo, o motivo de evolución. A mutación non sempre é boa, pode ser mala. Se muta un xen que fai unha cousa importante, como vos decía, e non funciona, tes un problema, tes unha enfermedade. Morte e enfermedade son consustanciais á vida, porque son parte do diseño da vida. E como tal, hai que aceptalo, porque como funciona o tema. Pero a mutación originou diversidade, e foi polo que a partir desas primeiras arqueobacterias apareceu toda a variedade de vida que vos rodea, a que vedes, os peixes, as plantas, a que non vedes, todos os microbios que andan por ali, que é algo espectacular, todo. A que se extinguiu, a que se sigue extinguindo, a que aparece nova, que non só hai extinción, hai creación de novas especies. Só que un ritmo neste momento de máis decrecemento, de máis extinción que aparición de novas especies. E se pensades na vida na Terra como un día, o ser humano leva aquí menos do último minuto, porque levamos aquí nada máis que 200.000 anos. Aparecimos en África, fai 200.000 anos. Saímos de África, fai 100.000 anos. Seguramente por fame, non por curiosidade. A historia da humanidade, digo vos eu, que é a historia da fame. E ao chegar a Asia, ali había outros humanos. Chamábanse denisovanos. A Europa chegamos fai 65.000 anos. Aquí había, que antonte, aquí había outros humanos, chamábanse neandertais, son os máis. Hasta fai pouco pensábamos que éramos máis listos, máis desenvolvendo o sistema nervoso central e que os extinguíramos a todos, os matáramos. Non foi así. Tiñamos efectivamente máis éxito biolóxico. O éxito biolóxico é o éxito reproductivo,
porque tínhamos máis, seguramente máis desenvolvimento do sistema nervioso central, pero non nos extinguimos, podíamos nos mezclar con eles, podíamos ter fillos con eles, e temos nos xenoma dos europeos, isto descubrirnos un amigo meu que é Svante Paabo, que é o único premio Nobel que teño en WhatsApp, descubriu que no noso xenoma temos un 3 ou 5% neandertal, e que os asiáticos teñen un 3 a 5% de denisovano, e que únicamente o homo sapiens africano, o subsahariano, é o único homo sapiens puro, porque o resto temos mezclilla neandertal ou un pouco de mistura denisovana os asiáticos. Imagínatevos que o libro... imagínatevos que bonito era ter ese libro que ten... poder lelo. Porque todo o que vos contei hasta agora, hasta fai nada, era puramente teórico. Sabíamos as palabras, sabíamos as letras, sabíamos traducilo, sabíamos que decían as palabras, sabíamos como se duplicaba, pero non podíamos lelo. Hasta que este señor que vedes aquí, que máis admiro, é unha ciencia, é de que casi ninguén escoitou falar, pero penso que o único que levou dos premios Nobel de química, que se chamaba Fred Sanger, porque eu coñecino, era unha persona humilde, encantador, seguramente por ser tan humilde, ninguén se dou conta ou ninguén sabe a súa magnitude tan impresionante. Pero ele foi o que descubriu no ano 75 unha técnica para poder ler as letras do libro da vida, onde está a clave da evolución, a clave das enfermedades, a clave do cancro, a clave de todo. Isto de cada especie. Deron o premio Nobel no 80, que foi eu cando tuve a oportunidade de escoitalo por primeira vez, porque estaba en Suecia daquela. Claro, ali quedamos todos alucinados, porque imaginadevos libros nunca escritos, nunca lidos, poder lelos. Recordo que nos pusemos a traballar todo o noso centro, que era un centro moi importante, onde traballaban outros nobeles, para ler unha letra, para ter unha folla do libro. Tardamos 3 meses en ter unha folla, que recordo que collimos unha folla de hemoglobina, non todo sen de hemoglobina, unha folla dunha cousa casi como esta habitación. Todos alucinados. Pero imagínate que momento tan bonito da ciencia, onde un podía coller as follas que lle daba gana, e lelas, cousas nunca escritas, como se todos tedes unha librería enorme, aprendedes a ler, e tedes todo o que pasou no mundo, todo ali escrito. Foi realmente un momento moi apaixoante, pero era moi complicado lelo. Facer unha folla tardamos 3 meses. Se daquela me preguntan, podemos ter o xenoma humano, o ADN humano enteiro, alguna vez? Ledes moito así, move moita ciencia ficción, decía agora, será no 2500, porque non dá unha vida. Pero confundime, porque houve avances importantísimos na química, na física, apareceu a informática, apareceu todo, e de repente todo foi máis deprisa. Apareceu máis antes o desenvolvemento forense, eso foi tamén parte da miña vida, a miña trayectoria, que o clínico. Porque outro amigo meu, creo que non sempre nos candidatan para cosas destas propias datos importantes, analizando unhas follas do libro que se pensaban que non valían para nada, que se chamaba daquela ADN liso, e que agora sabemos que é ali onde está o que os genes, se apaguen ou se encendan, funcionen nun momento determinado ou non. O que viu foi que nesas follas éramos todos distintos. E dixo el, Dios, isto non sei para que vale, pero para forense ten que ser increíble, porque podo distinguir a todos por unha folla. E apareceu isto antes que a revolución clínica. A revolución clínica veu da man do proxecto Xenoma Humano. Un proxecto que empezou en Estados Unidos, pero que participaron moitos países desenvolvidos do mundo, entre eles non España. Houve un consorcio público, outro consorcio privado, que empezou máis tarde, competiron e chegaron á meta no 2003. 13 anos para ter o libro. Costou miles de millóns de euros, pero foi o esforzo científico máis grande da historia da humanidade. E ali empezaron a aparecer os xenes das enfermedades, o xen do cancro de mama, os xenes das ataxias, os xenes dun montón de enfermedades. Isto, agora vos lo contarei, evolucionou tanto, imaginaros en poucos anos, porque estou falando de antonte, que nun laboratorio como noso, además dirixido por unha rapaza de Vigo, pois podemos facer, facemos ao día moitos libros. O que costaba
que se chamaba Bea Sobrino, o que costaba miles de millóns de euros, cóstanos facer un xenoma enteiro 100 e pico euros. Metelo nun centro de supercomputación cóstanos tanto como facelo, porque non cabe nun ordenador, un xenoma nada máis. Isto, imaginadvos o que transformou entonces toda a práctica da medicina. Facer un xen costa 5 euros. Son cousas que cambiaron totalmente todo. Volvo a falar de medicina personalizada porque vou fatal. Pero está sendo aburrido. No. Está sendo todo interesante, de verdade. Porque vou mal de tempo. A ver se consigo ir máis deprisa. Mirade, hai... Ahora, acordavos que dixe, temos que buscar biomarcadores, neste caso, variantes en xenes, que podan servirnos para dividir a enfermedade en grupos para facer fármacos para tratar mellor ou para predecir quen vai responder a un medicamento. ¿Os acordades desto? Todo isto ten tres fases. Unha é investigación. Tens que buscalos. Outra, se o buscas e o publicas en Nature, que é unha revista que os científicos, cando publicamos, facemos moita festa. Xa vale, podo utilizarlo na clínica? Non. Ten que estar validado. Isto apróbao axencias reguladoras tamén. De cada 100 biomarcadores que se publican en revistas importantísimas, 10 acaban sendo probablemente válidos e un sol acaba sendo válido. Pero acaban sendo validados. E entón, na ficha técnica do medicamento, pon, antes de dar este medicamento, hai que facer este análisis para ver que lle vaya ben este medicamento a persoa concreta. E a terceira fase, isto que mo fai? Se non mo fan, ou mo fan mal, ou tal, tampouco teño problema, tamén teño problemas. Isto é a fase de traslación. En España, préstaselle relativa atención ao primeiro, pouco, menos ao segundo e casi nada ao terceiro. Pero, bueno, vamos andando. Ten neste momento toda a medicina personalizada tres campos importantes de actuación. E un que ven rapidísimo. O primeiro é o diagnóstico da enfermedade rara. A enfermedade rara é a enfermedade pouco frecuente, que prácticamente a totalidade son xenéticas, son mutacións. En cada uno dos 22.000 xens non funciona o xen, pois tes un problema. Son raras cada unha delas, pero todas xuntas supoñen o 10% total da enfermedade. Poden encher baleiros, porque é moitísima xente, aunque todas son raras, como son 22.000. Claro, hai moitísimas. Están catalogadas 7.000. pero en realidade hai 22.000, porque moitas veces clasificámolas mal. Por exemplo, a retinosis pigmentaria, que é unha causa xenética de cegueira máis frecuente do adulto, son máis de 300 enfermedades raras, porque son mutacións en xenes distintos. Pero unha das cousas da que estou tamén máis contento da miña vida, estas que vedes aquí son eu cando era novo. Foi cando, entre Estados Unidos e Europa, a xente que sufre de enfermedades raras tiña un problema, porque ao ser tan raras a industria farmacéutica non lle prestaba atención, porque decía, por que vou facer un medicamento se non me van parar? E tamén a asistencia sanitaria e todo non lle parecía un tema interesante. Pero claro, son moita xente que sufre, xente que ten dereito. Entón fixemos unha reunión propiciada pola Unión Europea, Estados Unidos e Canadá, e creamos o IRDIC. Ahora todos os países desenvolvidos no mundo están no IRDIC, que é o Consorcio Internacional de Enfermedades Raras, nas que marcamos objetivos aos estados para que se teñen que intentar cumplir. Os objetivos que temos agora para 2027 son que todos os pacientes que teñen unha enfermedade rara teñan un diagnóstico nun ano a partir dos síntomas. O segundo é que teñamos 1000 terapias para enfermedades raras de aquí a 2027. E o terceiro, que isto se poda mirar, que os estados o cumpla. O objetivo das terapias, non vamos a chegar a 1000, pero vamos posiblemente a chegar a 500, gracias a un avance importantísimo que motivou un premio Nobel de dúas rapazas, que son estas que vedes aquí, Emmanuel Charpentier e Jennifer Doudna, que a partir do descubrimento dun español, Mojica, que non lle deron o Nobel, pero que o merecía, descubriron unha técnica de corregir os erros das letras, de corta e pega, de palabras e letras. Chámase CRISPR-Cas.
Consiste en lo siguiente. Imaginemos una instrucción que di con ese sol hay más luz. Una mutación es con ese sal hay más luz. Eso no se entiende. Pues ahora puedes editar, quitar a O y poner un A. Entonces así intentar corregir el problema. Esto, claro, fue una revolución tremenda. Y hay cantidad de ensayos clínicos para muchísimas enfermedades. Este que ves aquí fue una de las primeras aprobadas que se paga en Galicia, no en todas las comunidades autónomas, que os decía de inequidad, que atrofia muscular espinal. Rapaces que morrían o ano y ahora pueden vivir y correr y andar y vivir hasta llegar a la adulta sin problema. Pero claro, cada dosis vale 300.000 euros. Pero tendrán derecho. Y habrá que buscar la manera de hacer que esto pueda ser sostible. Hay muchísimos grupos académicos y todos que están desenvolviendo ensayos clínicos. Nos, por ejemplo, esto está facilitado gracias a modelos celulares animales. No sé qué me falaba, fainada, de un rapaz, de una familia de Málaga, que encontramos una mutación en su rapaza que tiene 3 años gracias a los pais, porque tiene ataques epilépticos cada muchos al día, tiene hipotonía. Los pais son admirables. Entonces, atopamos de cal era o xen que tenía la mutación que tenía, que era un xen que se llama GABRA3, que da sinapsis das neuronas. Pero, entonces, o que estamos haciendo es un tratamiento para ella, para esa mutación. Esos son tratamientos de paciente único. Pero, ¿vamos a ensayar o causa no paciente xa? No, o que hacemos es ahora o que se llaman organoides. Ahora podemos coger una célula de sangre, una célula de piel, cualquier célula, e indiferenciarla. E transformarla, hacer hasta un humano, llamámosle humanoide. O en este caso, o cerebro, llamámosle cerebroide. Este es el cerebro de la rapaza. No es el de la rapaza, es como el de la rapaza. O cerebro es más que o cerebro teu físico. Porque nada más naces, empiezas a hacer conexiones do cariño de Anaide, muchas cosas. Pero o cerebro físico de ella. Es un cerebro tal cual, pequeñino, porque es un cultivo. Esto que ves aquí podemos hacer cerebros con médula, podemos hacer corazones. Da un poco de miedo. Da un poco de miedo, pero da muy regulado. Da un poco de miedo. No pueden vivir por la suya cuenta. Ya me pregunto yo, cuando se pone esto, si yo quieren poner inteligencia artificial. Por eso es importante la regulación de todo. Pero si ensayamos nela, esto que ves aquí en morado fue donde ya metimos o vector viral, que es esta herramienta de corta y pega. En esos sitios que yo metimos está corregido o erro, se atén todas las conexiones neuronales. Ahora acaban de autorizarnos para hacer ese ensayo en la rapaza, que aunque no arreglaremos todos esos problemas, pero simplemente que le quitemos epilepsia y hipotonía y aumentemos esperanza de vida para los pais, un mundo maravilloso. Todo va por aquí. Imaginademos que únicamente para distrofias retinianas, que son enfermedades muy genéticas, esto que vos decía, retinosis pigmentaria, hay más de 1000 ensayos clínicos. Y ahora, además, a Gran Pharma entró a saco no tema. De modo que por aquí pensó que íbamos por el bocamillo. Otra cosa es que los estados puedan pagar. Y que los medicamentos que se aprueben en la EMA, luego la Agencia Europea Española del Medicamento, también os apruebe. Que se puedan pagar. Pero todo va por aquí. O diagnóstico ven facilitado por esto que vos decía eu, que antes imaginábamos, retinosis pigmentaria. Son más, decía eu, de 300 genes. Teníamos que ir un a un. Pero ahora podemos analizarlos todo genoma entero. Y claro, esto danos muchísima más capacidad diagnóstica. Fai falta, evidentemente, capacidad de computación, no únicamente máquinas. Y además que tiene una tasa de renovación enorme porque hay prácticamente un monopolio norteamericano y chino. Europa perdió por completo la carrera de secuenciación. Fai falta bioinformáticos, que son gente que entienden de genómica, entienden de informática. Porque tienen un libro como la Catedral de Santiago, tienes que atopar la letra que está mal, comparado con otro genoma y tal. Es un trabajo muy tremendo que fano unos especialistas nuevos que se llaman bioinformáticos.
E penso eu que en España non vamos a conseguir o objetivo de que teña un diagnóstico nun ano. E temos unha media de diagnóstico de 4,5 anos. Pero non é un problema de máquinas, nin de capacidade, é un problema organizativo, é un problema tamén formativo. Os médicos non están formados en xenómica, non hai asignatura como no resto do mundo. Uh-huh. Estás aprobando agora, aínda agora, é o único país de Europa, bueno, do mundo desenvolvido que non ten especialidade de xenética, que se vai aprobar agora, pero con un retraso sobre Portugal, que foi o penúltimo, que foi aprobado no 96. O sea, levamos 20 e pico anos de retraso con Portugal, que fora o anterior, último. Bueno, xa vos digo que este é un problema gordo. O seguinte impacto foi no cancro. Decíamos que o cancro é un problema de mutacións, é un problema do ADN. Xenes de morte celular ou de división celular que funcionan mal. E cando empeza a célula, chega ese glóbulo blanco que vos contaba, chega aos 80 días, 90 días, e non morre, é bello e raro. No momento o sistema inmune ataca e destruye. Isto pasa a menudo, e non tes cancro. Pero igual que colles un virus ou unha bacteria, ás veces escapa esa tela liada, porque eles empezan a ter máis mutacións para intentar vivir. Intentan, por exemplo, as células dos nosos corpo, imaginadevos da mama, están pegadas, pero se mutas un xen que se chama caderina, que as te mantén pegadas, pódense despegar e escapar. El quere escapar, porque quere vivir. E pode meter outra mutación para que se metan, pasen polos vasos. Ou cando se tes unha metástasis, unha mutación, para facer que os vasos que están alrededor o alimenten. Claro, conocendo as mutacións, pode saber que lle está pasando. Isto unido ao desenvolvimento da terapia monoclonal, que son anticorpos contra estas mutacións, podes facer terapias individualizadas, que foi o gran invento que permitiu aumentar tanto a supervivencia no cancro. Chámanse terapias dirixidas. Pero hai que facer antes un análisis xenómico para ver que mutacións tes, para ver que che hai que dar. Entendido hasta aquí? O coñecemento das mutacións no cancro foi posible gracias a outro proxecto internacional de grandísima envergadura, que foron dous, como no xenoma humano, que foi o proxecto internacional do xenoma do cancro. Neste participou España. Estados Unidos colleu 7 cancros, China 3, Reino Unido 4 e así, España 1, que foi a leucemia linfocítica crónica. Nun consorcio que coordinaba un catalán, que un hematólogo, que participábamos nós, entre 5 ou 6 laboratorios, fixemos todo este proxecto. Con estos é onde se averiguaron cales son os drivers, cales son que é o que fai cada unha destas cousas. E xa vos digo que agora todo en cancro é terapia monoclonal. Casi sempre en primeira liña é intentar quimioterápicos convencionais para matar todo o que se divida. Pero xa combinado con primeira liña ou en segunda sempre, xa son terapias dirixidas, que o que queren é parar cousas para cronificar o problema. Non matan o cancro, pero podes vivir moitos máis anos. Entendedes? Isto foi aumento tan espectacular de supervivencia. Hai terapias destas dirixidas, personalizadas, para casi todo. Quedan dous cancros que non hai, que son cancro de páncreas e cancro de cabeza e pescozo, cancro oral e de faringe e larinxe. Que non sabemos por qué, ainda que eu teño proxectos grandísimos para velo, non entendemos por qué non funciona. Seguramente ten que ver cas células nais do tumor, que igual non son as que vemos. Pero bueno, esta é unha parte de investigación. Pero tamén decirvos que casi no 30 e pico por cento dos medicamentos hai xa biomarcadores que nos permiten saber como che vai ir ese medicamento. En moitos casos son obligatorios, en outros casos son recomendables. Para cancro empréganse casi todos. Por exemplo, agora temos moito traballo con un quimioterápico que se dá moito, destes quimioterápicos así duros, de primeira liña, que é o 5-fluoracilo, o capacitabina, que se dá para casi todo, que os pacientes que teñen unha variante, hai un a 2%, en Galicia o 2%, de xente que ten esa variante, se lle das, pode morrer. Ten efectos adversos gravísimos, pero podémolo identificar.
en la que fueron un poquillo reticentes, agora xa nos piden todos os servizos de oncoloxía, foron lentos, máis que reticentes, agora xa nos piden todos os servizos de oncoloxía masivamente. En cancro normalmente pídeno todo, quizá algún non, pero a maior parte sí. En outras especialidades, pero afecta transversalmente a toda a medicina. A especialidade que seguramente máis se beneficiaría é a psiquiatría. Pero non é casi nada obligatorio. É recomendable. Únicamente obligatorio un antipsicótico que é a pimocina. Que, de feito, fai pouco publicamos un caso dun efecto adverso gravísimo. Pero son os que máis se beneficiarían, porque os antipsicóticos antidepresivos producen, sobre todo os antipsicóticos, moitos efectos adversos. Se ti tes unha esquizofrenia, tes un brote, xa vos decía que é un problema moi... Danche un antipsicótico que funciona bastante ben para signos positivos de esquizofrenia. Pero tomas unha cousa que che fai polvo e andas lento, estás dormido todo o día, non o tomas. E claro, a falta de adherencia ao tratamento é a parte máis importante do fracaso. Pero se podes identificar se iso che vai ben ou mal, e podes reducir a dosis. Por iso, aquí en Galicia, tamén adiantándonos, fixemos un plan de implementación da farmacoxenética en psiquiatría. De modo que todos os pacientes que en área de Vigo e Santiago, e agora estendemos a toda Galicia, reciben un antipsicótico de POT, de aripiprazol, risperidona e outro, a estos de aquí facemos de análisis farmacoxenético para ver si, como lle vai. E tamén a todos os rapaces antes de entrar nunha unidade de psiquiatría infantil para xa poder orientar adecuadamente o tratamento. A boa cousa é que agora, por fin, con moito traballo, aprobouse no Sistema Nacional de Saúde un catálogo de servizos de común para todo o sistema de todas estas probas, que non había. De modo que agora é obligatorio facelas. Puxeron un montón de cartos no Ministerio de Sanidade, as comunidades autónomas, para desenvolvelas. Nos aquí tiñamos prácticamente todo desenvolvido, pero non era igual en outras comunidades. E por iso penso eu que isto foi un gran avance. Pero, a ver como os conto isto. Aguantades 5 minutos máis? Sí. De verdade? Non teño sed. Que? Tens un vasinho dai, detrás. Pero non teño sed. Ah, vale. E como tedes cara de interés, motivome. É que non sei se contar isto. Bueno, xa o que eu teño aquí. Mirade, vos acordades que vos dixe que o 28% do cancro de mama era xenético e o resto era ambiente nun cancro de mama. Pero sabedes que hai cancro de mama familiar, mutacións xenes que se chama BRCA, que ademais é unha mutación galega, nada máis que galega, que representa o 60% do cancro familiar de mama e a mesma mutación é nada máis que galega. Apareceu aquí fai 4.000 anos, espallouse, e aquí está. Pero isto nada máis que o 3% do 28%. Aunque mires a unha muller, claro, se tens agregación familiar, sí que hai que diagnosticálo. Pero a maior parte das mulleres que teñen cancro de mama non teñen ninguna mutación en BRCA. Ningún xen de cancro de mama familiar, pero teñen predisposición. Entendedes? Hai predisposición. Na esquizofrenia, ainda que lle mires o xenoma entero un esquizofrénico, nada lle atopas, porque é variación común que todos temos. Non hai nada mal, non hai un xen que non funcione. Son variacións en moitos xenes que nos fan, pois seguramente ten que ver ca creatividade ou cousas que nos veñen ben. Entendedes? Isto o que é? Pero agora únicamente hai dous problemas no que as mutacións son tan importantes, en liña terminal, son tan importantes como a variación común, que é o autismo e a discapacidade intelectual. Que hai moitas mutacións. O resto, a variación común que todos temos é moito máis importante que as mutacións que producen un problema. Vale, hasta aquí. Esa variación común agora podémola capturar. Porque para capturarla necesitas decenas ou centos de miles de personas. Mirade, imaginados que collemos, por exemplo, xente que ten esquizofrenia e que xente que non ten esquizofrenia.
No miramos todo libro, miramos una letra por cada folla do libro. Eso costanos facelo, facer un millón de letras, porque hay un millón de follas, costanos 20 euros, nada máis. Entonces, mirade, por exemplo, esta folla, hai xente que ten a letra T e xente que ten a letra G. Vedes que os que teñen esquizofrenia teñen moito máis, isto non é verdade para a esquizofrenia, podía ser verdade para Alzheimer. Hai un xen que é APOE, que é esta proporción, APOE 4. O sea que mirade, xente que ten Alzheimer, vedes que ter a letra T non é unha boa noticia, porque tens moita máis probabilidades. Ter a letra G é moito máis favorable, porque non tens Alzheimer, tens menos probabilidades. Tens un risco relativo de por 4. O sea, tendo a letra T, tens 4 veces máis probabilidades de ter Alzheimer. Podes ter outras letras que te vayan a favor, e outras en contra. Entendedes? Porque son moitas. Isto, para capturalo, hai que facer estudios de moitos miles de personas, porque, claro, cando é tan sencillo como isto, con cento e pico, xa tes unha evidencia clara, pero cando é casi sutil, cando é un risco relativo de pouquiño, para probalo necesitas moitísimos. E casi todo é pouquiño, e moitos senes. E para iso fanse consorcios grandísimos, que hai consorcios de todo. E analízase isto en centros grandes de xenotipado, onde se podan facer, e agora estamos facendo un, en España está o Centro Nacional de Xenotipado, que era o que falabas, que dirixo eu, e que temos un laboratorio no CENIO de Madrid e outro en Xenómica, en Santiago, no noso centro. E ali traballamos para consorcios. Agora estamos facendo un de risco cardiovascular, con 150.000 persoas, para ver quen está a detectar o risco cardiovascular. Eso significa que temos que producir en poucos meses 150.000 millóns de letras, porque en cada un desos 150.000 temos que facer un millón de letras. E outra vez fan falta moitas capacidades. Pero isto está revolucionando a medicina. Este é un dos nosos traballos máis citados, o que estou máis orgulloso, que foi cando fixemos isto na esquizofrenia. Miramos esquizofrénicos e non esquizofrénicos de varios países. Entre varios centros de xenotipados analizamos 20.000 esquizofrénicos e 30.000 non esquizofrénicos ou así. E o que topamos era, o que era diferente, para a nosa sorpresa, era todos xenes de inmunidade. Significaba iso que a esquizofrenia era un problema autoinmune, igual que o vitíligo, igual que a artritis, igual que outras cousas. De feito, agora hai tratamentos xa con antiinflamatorios unidos a antipsicóticos e moitos ensaios clínicos en fase 3 e 4, como que se dan o reuma. Imaginadevos que cambios conceptuales importantes. Estamos en disposición de moitas enfermedades de predecir o risco xenético. Non se pode predecir de todo. Por exemplo, Alzheimer poderíamoslo predecir bastante ben, pero para que? Si para predecir dos 20 anos que tes risco alto de Alzheimer, o único que te pode producir é un ataque de ansiedade, porque non tens maneira de facer nada. Estou a risco algo, que fago? Non sei, igual lendo moito, pero non hai, entendedes? Si se descubre un tratamento para Alzheimer que funciona mellor de forma precoz, entón sí que temos biomarcadores para facelo. Que é o que é trasladable neste momento? No Reino Unido puseron este 7. Cancro de mama, cancro de colon, diabetes tipo 2, risco cardiovascular, estes que vedes aquí. Todos estes. Isto é posible porque ali fixeron un gran proxecto que revolucionou de toda a medicina e prácticamente todos os fármacos novos saíron dalí, que foi o UK Biobank, que foi analizar 500.000 ingleses o xenoma enteiro e coller información clínica por cuestionario. E cruzárona, predicen moi ben, pero predicen moi ben no Reino Unido. Pero cando miramos, se utilizamos o do Reino Unido, cando predicimos aquí, se eles poderan predicir, que non se pode, un 100%, nos poderíamos predicir aquí un 65%. E claro, temos un problema. Un problema que rapidamente se decataron en Estados Unidos, na época última de Obama. Obama lanzou un proxecto que se chamou un proxecto de medicina predictiva, como se chaman ali, que se chamou HoloFast. Queremos o xenoma dun millón de americanos.
porque queremos tamén predecir e facer buscar dianas para fármacos aquí tamén. En Europa lanzouse o programa de millón de xenomas, que eu coordino todo o que o grupo, o mesmo grupo nacional e parte do internacional, para hacer un millón de xenomas. Para producir todo isto, creouse unha infraestructura grandísima que acaban de darnos, afortunadamente, despois de traballar todo o verán, a extensión, que se chama IMPACT, unha infraestructura nacional moi grande, que unha cohorte de 200.000, un programa de datos, porque se temos que meter datos clínicos, xenomas que non caben aquí, e queremos ter 200.000, un programa de medicina xerómica que coordino eu, mentras tiñamos os datos dos 200.000, fixemos outra cousa moi bonita, que foi a seguinte. Conseguimos organizar que todos os hospitais, 110 hospitais de toda España, meterlos nunha rede. De modo que todo paciente con unha enfermedade rara non diagnosticada, un cáncer hereditario non diagnosticado ou un cancro de orixe descoñecido, facémosle o libro enteiro. Estamos tendo un 20 tantos% de novos diagnósticos, de xente que levaba máis de 10 anos de media esperando por un diagnóstico no caso das enfermedades raras. E no caso do cancro, tamén en cancro hereditario, en cancro de orixe descoñecido, que son cancros que aparecen e que non se tratan, en máis dun 25% tiñan tratamento que se lle pode dar e podemos alargarlle a vida. E agora, para rematar, este proxecto que para min, se o conseguimos, é o máis bonito, é o máis importante, penso que do mundo. É o proxecto Xenoma de Galicia. A nosa idea é ter o xenoma de 400.000 galegos. Oigo que aí vai o banque máis, que son 500.000, pero eles teñen unha foto fixa, que é unha información por cuestionario de que lles pasa, se teñen artritis, tal, tal, tal. Pero nos podemos ter, temos historia clínica de Galicia e consulta. Temos o Llanos, que é unha historia clínica electrónica, onde estamos todos nós. E que a inteligencia artificial podemos facer data mining e procesar, coller todo o que digamos. Claro, isto dános unha ventaxa espectacular se o conseguimos. Debe revolucionar a industria biotecnolóxica e farmacéutica da nosa terra. E debe revolucionar a predicción, o coñecemento para todo o mundo da enfermedade e tamén o diagnóstico, a prevención da enfermedade, adiantarte. E xa como un primeiro piloto, o que imos ofrecer a xente que participen é, se queren, vamos, porque todo lógicamente é voluntario, cancro de mama e ovario hereditario, cancro de colon e hipercolesterolemia. Cousas que se poden prevenir. Porque xa vos digo que isto cambia completamente os cribados. Me enseñaros cancro de mama. Facemos un cribado por mamografía. A partir dunha edad de 35 anos, creo que, hasta outra edad, que protestei moito e conseguí que aumentara un pouco, 65 anos, porque nunca entendín por que non siguen cribando para arriba. Non o entendo, a mí como expliquen. Que pasa, canta xente aí que ten un cancro de mama aos 30 anos, aos 28 anos? Este non é o xeito. Se podemos predecir o risco xenético, a maneira é aos 20 anos, ou así, fai un test xenético combinado con outra información clínica, que ademais hai modelos perfectamente validados. Agora denos un proxecto importantísimo, xusto fai 3 días, para leválo a cabo en todo o país. Porque a idea é esta, é adiantarte, o sea, se estás a risco altísimo, xa tens que facerte unha mamografía o ano seguinte, pero se non tens risco ningún, non tens que facerte ninguna mamografía na vida. Gastándose o sistema sanitario igual, cribas, prevés moito mellor. Entendedes por onde vai? Xa para rematar, sei que temos un problema gravísimo que a educación de todo isto. E por iso vos agradezo tanto a invitación e a paciencia, porque estou me pasando moitísimo de tempo. Porque fai falta moitísima educación. Temos o persoal médico que non entende nada disto, non entenden ben os nosos informes. Nosa maior parte da consulta, facemos 45.000 de consulta de pacientes, non nos veñen derivados por especialistas, veñenos derivados polos propios pacientes a entender o informe, ou derivados por médico de familia que non teñen forma de derivalos. E ademais está vendo unha cantidade de test xenéticos que ofrecen compañías de xenética
dirixido ao consumidor, que son totalmente fraudulentas, que o que din todo é mentira. Tes de que deporte vai practicar teu fillo, unha que escoitei outro día, que casi digo, vonos demandar, porque non teño tempo. Quítanche o ADN e xo devolven ben. Ben introducido. Outros que te predicen todo, e todo isto non é falso, é mentira. E claro, isto preocupame moito. E xa para rematar unha cousa, porque eu falei vos de mutacións. Pero é outra cousa. Como fai o ambiente se o outro 50%? Fai cambios, se non cambias, as mutacións poden producir máis mutacións, pero pouco. Eu tengo outra maneira moito máis efectiva de traballar. Produce cambios químicos nas letras. O máis importante chamase metilación. Son como puntos e comas que tamén cambian a frase. Non é igual. Non cambian a letra, pero ponen puntos e comas. Non é igual vamos comer nenos que vamos comer nenos. É dramáticamente distinto. Unha comes nenos, outras veñan a comer. E claro, isto produce o ambiente, pero dunha maneira moi sutil. Alimentación evidente. Mira, cando se collen ratiñas xenéticamente idénticas, se algunhas lle das de comer por calladas e outras das un penso equilibrado, as que lle das de comer mal, cambias hasta a cor da pel, teñen moitísimo máis cancro. A supervivencia é a mitade do tempo, pero moito máis sutil. Se colles nais e fillas clonadas, que teñen o mismo ADN, idénticas xenéticamente, separas as nais das fillas, nas ratas, as que as separas viven menos, teñen máis cancro, teñen moitos máis obesidade, teñen moitos máis problemas. E sabemos nas ratas en que xenes está esta modificación química que se chama metilación, están metiladas distintas. Por iso, eu sempre lle conto aos meus rapaces da Facultade de Medicina, sempre lle digo, mira, tratade ben aos enfermos, collede a man, porque non é únicamente o benestar psicolóxico, é que seguramente hasta algo máis que vai nela curación. E cando ves un médico que realmente é médico de verdade, e que o llaman o paciente, está con ele e dá cariño, sempre digo que ben o estará metilando, porque é o que lle produce. E nada máis, disculpademe polo tempo que tardé. Non aplaudiades. Como non, simplemente vamos a aplaudir. Non aplaudades. Eu dixen, vou falar pouco tempo para que preguntades moito, falei moito tempo, pero eu encantaría que preguntaste, se preguntades algo. Dime. Eu quería saber en que punto está ahora mismo chegar e poder solucionar un pouco a esclerosis múltiple. É unha enfermedade complicada, porque é da que estamos, é das complicadas, ten un componente xenético e ten un componente ambiental, do que descoñecemos bastante os dous. Estamos aprendendo moitos xenes de esclerosis múltiple que van, o futuro da esclerosis múltiple vai ser tamén personalizar, porque non hai unha esclerosis múltiple, hai moitas esclerosis múltiples diversas, e vai por aí. Hai máis cartos para investigación, afortunadamente, para esclerosis múltiple. Moitos máis para ela. A xente dela mobilizouse moito. Conseguiron moitas cousas. Entre elas, unha cousa moi importante, moi razoable, que era ter unha asistencia. Cambiar a lei. Sí. E tamén unha inversión en investigación tremenda. Esclerosis múltiple necesitaba unha cousa parecida. Pero hai moitos proxectos e moita xente traballando. Eu penso das que vai haber tratamentos personalizados nun marxe de 10 anos. Pero claro, igual non chega para algunha xente. Pero ainda entendémola moi mal. A esclerosis múltiple queda aí un pouco atrás. Hai que traballar. Tenho que mobilizarse. Sí. Usted ha dicho que é máis importante o factor ambiental que o genético. En el cáncer. En Japón, que la gente tiene una longevidad muy alta, quiere decir que el factor ambiental es mejor, ¿no? ¿Qué influye en la longevidad? En la longevidad influyen muchas cosas. Mira, hay cinco zonas azules de longevos en el mundo, entre ellas efectivamente un paraíso que es Okinawa en Japón. Hay
realmente coinciden las cinco formas de longevos con cinco paraísos. Pero ahora aparece una sexta zona de longevo, que son los centenarios de Ourense, que no tiene... que yo veo más paradisíaca la costa, pero es una combinación de todo. Influye más el ambiente que los genes en la longevidad. Influye más cómo te ha llevado la vida. Influye más otras enfermedades. La genética cuenta en la longevidad un 25%. Es cierto que de padres longevos, hijos longevos, pero influye más el ambiente. El ambiente entendido por buena alimentación, vida sana, lo que entendamos por vida saludable. Muy importante la socialización. Se van entendiendo poquito a poquito las cosas. Pero influye más esto. Hace poco le hicieron el genoma, un amigo mío, que se llamaba Nel Steller. ¿Sabéis esta María Brañas, la supercentenaria más longeva del mundo, que acaba de fallecer? Nosotros la edad... No os creáis los test comerciales de edad biológica, porque están basadas en reducción de telómeros que predicen fatal. Pero nosotros esto en Forense lo hacemos muy bien. Veamos la metilación. Ella tenía 117 años, tenía una edad biológica de 103 años. O sea, 14 años menos. Pero es que además había tenido una suerte en genes de predisposición, una fortuna, que cuando le miras esto, la estima de riesgo de cosas era toda baja, baja, nula, baja, baja, baja. Había tenido una fortuna biológica. Pero ya te digo que influye mucho el ambiente. Y esto es lo más importante, sin duda. Ángel, perdona. Decías hai un momentiño que as facultades nosas eran as únicas que non tiñan especialidade xenética. E a farachas así como que eso vai a cambiar? A especialidade xenética, que é unha especialidade nacional, como que sei, oncoloxía, reumatoloxía, intensivos, o que sea, acabase de aprobar pola interministerial a primeira parte, e aprobase esa, por fin. Por fin. Pero na nosa facultade de medicina non hai xenética. É unha das tres facultades de medicina de España que non ten xenética. O resto tena. Por que? Pois non entendo. Bueno, sí que o entendo. Entendo por que é un desastre. Porque está feita porque... Sabedes por que? Sincérome con vos. Porque está feito... Mira, eu estuve facendo fai nada o plan de estudos de Copenhague, da Facultade de Medicina de Copenhague. Había un chairman de Copenhague e logo estábamos 12 expertos do mundo das nosas áreas os importantes. Tamén había xente, un médico de familia, pero todos eran de fora. Aquí, claro, aquí cócese dentro. Dar asignaturas venlle para as plazas de profesorado. Teñen claramente un conflito consciente ou inconsciente de intereses. Moitas veces un día, yo sé que a anatomía da orella é importantísima. Vou a crear unha asignatura de anatomía da orella. Pode ser consciente ou pode non selo. Pero un conflito de intereses, aí non. E por eso, a mín pareceme dunha endogamia brutal que non entendo. Claro. E dame moita pena, por o que máis gustame do mundo, que son os meus estudiantes, que eu a verdade que adoro esta parte da miña vida, porque penso que teñen moi mal plan de estudios. E dame unha pena. Pero tamén teñen logo o examen MIR, que é casi peor. Entonces todo acaba como diluído. O único que espero é que sean vos médicos, que sei que a parte técnica iso na residencia van a aprender, pero que sí que me preocupan os criterios de selección tamén, porque escollemos tamén por unhas características que non son as apropiadas. Eu, por exemplo, imaginadevos no meu grupo, eu collería o número 1 do MIR, eu podo presumir que fun dos primeiros, para facer consello xenético. Pode que sí ou pode que non. Se non lle sabe coller unha man ao paciente, falar con el, ten calma, empatiza ben, transmítelle ben, adoro o que fai, é que non me interesa para ese traballo, que traballe no laboratorio noutra cousa. Pero non se escolle así. Escóllese por memoria, por non sei que, por tal, pero iso non é a maneira de escoller para unha profesión, penso eu. Creo que temos que cambiar moitas cousas. No sistema educativo global, pero tamén na formación médica tamén. Hai dúas preguntas, tres. Tres. Hay que tener una duda, porque el ser humano, de manera natural, lo que busca es el bienestar.
Y el bienestar viene, como he explicado, desde la genética, un poco la cultura, una serie de variables que inciden. La pregunta es como, ¿qué rol juega la emoción en este bienestar? Mira, evolutivamente solo hay una regla, que es la capacidad de adaptación y el éxito reproductivo. No hay más. No tiene nada que ver con el bienestar. El bienestar es una cosa humana. Nosotros no te pienses que nos diferenciamos nada de los animales. El éxito reproductivo de la especie humana es innegable, pero también el del coronavirus y de las ratas. Por lo tanto, no es nada de lo que haya que sentirse muy orgulloso. Nosotros no nos diferenciamos mucho de los animales. Tenemos más desarrollado el sistema nervioso central, hablamos bien, la capacidad de comunicación es muy importante, pero delfines y tal y ballenas comunican. El bonobo, que es un primate, tiene un léxico de 400 palabras y entiende más de 4.000, equivalente a un niño de 4 años. Tenemos risa, pero el bonobo también tiene risa irónica. Nos gusta, tenemos creatividad, inventamos el arte y disfrutamos de la belleza, pero también animales disfrutan de la belleza. ¿Veis que no hay nada exclusivamente humano? Sí tenemos más emociones y más variabilidad para el poco tiempo que llegamos en la Tierra de capacidades. Hay gente tímida, gente alegre, gente triste, gente concentrada, gente trabajadora, gente más vaga. O sea, tenemos muchísima variedad. Esto es una sorpresa, pero nada diferencial. Lo único diferencial es el sentido de la trascendencia. Lo único diferencial es que el hombre, el Homo sapiens, igual le pasaba al Neandertal, seguramente, no sabemos, el Denisovano, se pregunta, ¿qué hay más allá de la muerte? Entonces aparecieron otras cosas. Apareció la religión, apareció la filosofía, empezamos a preocuparnos por otra serie de cosas, entre ellas el bienestar. Esas son capacidades intrínsecamente humanas. Permitieron el progreso, porque como bien decías, yo entiendo el progreso como un avance en derechos humanos, que es una característica intrínsecamente humana. El sentido de la justicia, la equidad, la caridad, la compasión, esto no lo hay en los animales. Lo hay solo en el humano. Pero no es nada biológico, es ligado a una cosa cultural que es el sentido de la trascendencia y no tiene nada que ver con la evolución. El problema es si la evolución y el triunfo de una especie, y hay muchas características ecológicas que se heredan y que vienen determinadas psicológicamente muchísimo, es lo que es terrible, porque si en el éxito reproductivo ganan los agresivos, los intolerantes, lo tal, la humanidad irá por el buen camino. Una vez un amigo mío escribió un artículo muy bonito en una revista importante de neurociencia que ponía, lo titulaba El cerebro, un cerebro Trump y un cerebro Gandhi. Si gana un cerebro de otra manera, si tiene más éxito, entonces vamos por el mal camino en la humanidad. La evolución solo depende de eso. Y bueno, no iba a hablar de esto, pero me salió. Pero esto para qué re... sí. Eso lo tengo que escribir un día. Sí. Tenemos tres, aquel la rapaza, Fernando y aquel señor. Empeza. Yo quería preguntar una cosa que me llamó la atención, que decías que un chef puede dar distintas instrucciones. Sí. Yo siempre tenía entendido que un chef determina pues, una instrucción. Entonces, ¿dónde está ese caso? Sí, no. Hay chefs que pueden hacer muchas cosas. Por eso enfermedades genéticas normalmente muy sindrómica. Imagínate un autismo genético. Sabos decía que autismo, por poner un ejemplo, autismo es muy de mutaciones, o sea, de genes concretos. Pero tuve en la consulta un montón deles. Un deles tenía una deleción, faltaba una folla en un gen que se llama SAN3, que es un síndrome de Phelan-McDermid. Entonces, estos tenían, para que veas que puede hacer un gen, tenían autismo, discapacidad intelectual, pero también teñen epilepsia, también teñen moitos, moitos problemas. Os autistas non son, os TEA non son das películas, eso é un 30% de autistas de alto funcionamento, teñen montóns de comorbilidades psiquiátricas e non psiquiátricas. Isto porque un sen pode facer moitas cousas, ou traballar en moitos órganos diferentes. Por exemplo, este é un sen de sinapsis, de conexións neuronais. Claro, tens epilepsia, podes ter unha arritmia, podes ter un autismo. Logo hai factores de transcripción que fan moitas cousas, que poden facer cousas diferentes. É así. Relacionado con
por exemplo, ti falaste que facendo o análisis do xenoma, pois se poden predecir moitas cousas. Nos, eu, como persoa individual, podería pedir un análisis genético? Nunha compañía... a ver... Podería, hai xente, hai compañías privadas que se dedican a isto, pero todo é malo, absurdo, cobran un montón, e logo vidías a mí dicindo, mira que me pasa, e non estabas perfecta. Pouco a pouco, todo mundo ten dereito a un análisis xenético para o que está aprobado nesta carteira de servizos, que son toda enfermedade rara, todo que cancro, e todo o que farmacoxenética, resposta a fármacos, todo eso. Eso en este momento está cuberto. Pronto vai a vir a predición de risco de enfermedade común para mama e risco cardiovascular, nun plazo de 2-3 anos. Non é aconsellable outra cousa, de momento. Se a mí me recetan un psicofármaco, me va a facer ese análise. Pode que sí, pode que non. Agora, no catálogo, na parte de farmacoxenética, non está tan cuberto como eu quixera na parte de psicofármacos. Porque foron moito obligatorio ou con moita coste eficacia. Aquí en Galicia imos ampliar o catálogo, espero, porque xa temos o plan, para eses antipsicóticos de POT. A ver, hasta onde podemos chegar. Muy ben. Fernando, temos dúas e acabamos, porque estamos fora de tempo. Falabas, non sei se ten ou non que ver con as mutacións, con a inmunoterapia. Sí. Sí, ten que ver con as mutacións, exactamente. Porque ti imagínate, por exemplo, tes unha mutación en BRCA, no xen de cancro de mama. Xa che poden dar un anticorpo, un medicamento que se chama olaparib, que é un monoclonal. Ou que sei, xente que ten, que se sobreexpresa un xen que se chama ER2. Danlle Herceptina, outro. Pero por eso sempre ten que ser ligado a ver que mutacións tes. Previamente. Entonces, por eso sempre agora aumentounos moitísimo no traballo no laboratorio. Porque antes tiñamos as xenéticas e tal, pero agora temos todo o cancro. E cada vez hai máis medicamentos. Entón, aumentou o noso traballo, unha barbaridade. Eu quería escuchar a súa opinión respecto de la metodología e das conclusiones finales sobre a investigación de los orígenes de Cristóbal. Un programa de la televisión, sí. Pois mira, eu conozco bien a los investigadores. A nosotros nos había mandado a nosotros e a Mark Stonikin del Max Planck nos mandaron unas muestras que nos salió nada en las muestras del hermano de Cristóbal Colón porque estaban muy estropeadas y tenían una contaminación muy grande y mandamos el resultado negativo, nunca más supimos nada. É certo que avanzaron moitísimo as técnicas de ADN antiguo, sobre todo por todos os trabajos de Svante Paabo. E non sei que hicieron, lo mandaron a outros tres laboratorios, pero a mí non me parece a maneira de presentar resultados científicos, non se hace así. Eu non tengo datos, eu non tengo idea de lo que han dicho que esas hipótesis están descartadas, por que están descartadas. Creo, además, que eu hasta que vea un trabajo publicado en una revista científica y pueda, además de eso, analizar yo los datos, no puedo dar una opinión. Científicamente así no se hacen las cosas. Yo entiendo que dijeron que tenían un perfil parcial de Colón, pero seguramente el que emplearon para excluir esas todas otras hipótesis no fue el perfil de Colón, sino fue el perfil del hijo de Colón, que quería saber yo cuáles son las probabilidades de que sea su hijo. Claro. Y entonces no me parece a mí que esto haya sido una cosa científicamente razonable. Creo que tiene que haber cuando... Y no puedo opinar hasta que no vea nada. Un documental, y también dicen ahora presentar una rueda de prensa, eso tampoco me dice nada. Yo quiero... En la ciencia nosotros publicamos artículos científicos
y después, aún así, miro los datos si me parecen a mí correctos o no. Pero ya tienes un contraste con otros científicos, es cómo funciona el método científico. Que es muy importante aprender y entender por qué funciona el método científico. Pero un documental no es un método científico. Y por lo tanto no tengo opinión hasta que lo vea. Muy bien, pues aquí acabamos. Bueno. Ángel, de parte de Ateneo, perdona, de parte de Ateneo queríamos pues que te emborraches. Muy bien.